Sí, un pouco nervioso porque nunca fixen nada desto, é verdad que teño moitísimo medo a todo que teña que ver con cirugías e sobre todo na boca. Moi nervioso, ademais. O que máis tiña medo é, pois eso, o taladro ese, o a broca que meten aí, que parece ser que fan para meter un tornillo. Pois eso tiña un medo terrible, o cual, bueno, para nada, en absoluto. Pois no, dolor ningún en absoluto, é máis, en ningún momento te enteras, si cerraras os ollos, que os podes cerrar, pero se os cerras, en ningún momento te enteras do que están facendo, non sabes nin se están perforando, nin se están... non sabes nada, non te enteras de nada porque non dá dolor absoluto, ningún. No, ningún. Solamente tomei o primeiro día un nolotil bebible, o cual, bueno, podía seguir con nolotil, pero xa nin me fixo falta porque para nada, un pouco hinchado, pero sin dolor en absoluto, ningún. Bueno, a calquera das dúas cousas que tiña moito medo. Evidentemente, moito máis o dos implantes, non cabe duda. Pero se tuvera que elegir, creo que me quedo con poñer implantes e non sacar muela. Unha pola sensación de cando están tirando, que é moitísimo, impacta moitísimo máis que o da cirugía en sí. Pois sí, colocaría máis implantes, de feito vou a colocar máis implantes na parte superior, me quedan 5 implantes. Se antes tiña medo, agora vou con total seguridade.